O Sergas publica hoxe a xudicación da contratación do Servizo de Redacción do Proxecto Básico e de Execución e da Dirección de Obra da Ampliación de Urxencias PAC e as actuacións de mellora de eficiencia enerxética do Hospital de Berín. Este servizo conta cun con orzamento de 131.000 euros e contará cun con prazo de execución de tres meses. A obra de da ampliación das urxencias consiste na construción dun edificio independente do hospital que estaría situado no lado este da parcela onde está agora situado o aparcamento conectado directamente ao hospital a través dun corredor. Está plantexado nunha única planta, cunha superficie útil de casi 1.300 metros cadrados. En canto ás melloras enerxéticas previstas no Hospital Berinés, consisten no cambio de enfriadora, instalación de panéis fotovoltaicos, sustitución da iluminación por outra máis eficiente e a realización do illamento da cuberta.